Crecen o temor e a desconfianza en Noia polos roubos dos últimos meses. Os bares e restaurantes están a sufrir unha serie de roubos que fan medra a preocupación entre os propietarios. A hostelería de Noia en Vilo pola onda de roubo nos últimos meses. Diñeiro, caixas registradoras, desfeitas... Os propietarios de bares e restaurantes viven con medo de non poder abrir o seu local polos roubos que se están a cometer. Notase a preocupación entre os comerciantes que demandan unha maior protección policial para resolver este problema. Así, dende a Asociación Empresarial Hostelería.gal xa denunciaron os feitos pedindo tanto ás autoridades municipais como aos responsables das forzas municipais que busquen unha solución inmediata. O alcalde de Noia, Santiago Freire, xa se reuniu esta maña tanto con comerciantes como co policía para reforzar esta vigilancia, sobre todo en horario nocturno. E na reunión mantida hoxe trasladouselle aos hosteleiros que por parte da, da policía local se vai a reforzar aínda máis ese, ese servicio intentando que prácticamente eh, exista patrulla da policía todos os días de noite ao longo da semana pero tamén se lle trasladou a importancia de incrementar as medidas de seguridade nos seus propios establecementos mediante a instalación de alarma ou sistema de seguridade ou videovixiancia, fundamentalmente sistema de alarma, para que eh, eses roubos non se poidan producir nunhas circunstancias de impunidade, senón que eh, permita eh, pois un, un certo efecto disuasorio sobre eses eh, autores ou, ou sobre eses atracadores e, sobre todo, eh tamén eh para que teñan que tra que traballar con un tempo limitado, evidente. O Concello de Noia conta con 12 efectivos policiais que se verán reforzados para cubrir a maior parte dos días. Así todo, o alcalde demandaba tamén a colaboración do Goberno e Garda Civil no caso concreto do Concello de Noia hai un número de aproximadamente 12 efectivos entre policías e auxiliares, e eses efectivos con este reforzo e con este complemento económico, pois prácticamente poderían cubrir a imensa maioría dos días, ainda que quizás para para poder facer efectivo ese sistema haxa que prescindir de algunha das gardas de tarde, pero tamén temos que ser conscientes que algún dos robos produciónse nos mesmos días que había pa da policía local. Nos creemos que eh, é fundamental a colaboración da delegación do goberno eh, e fago un chamamento para que haxa ese compromiso, esa colaboración por parte da delegación do goberno e da garda Civil que reforcen a súa presencia porque eh, é evidente que só a presencia da policía local en moitos casos non consigues eh, correcir ese tipo de, de condutas. E... Ahora toca esperar a que Sorda efectúe estas nuevas medidas de vigilancia en Avila.